Os últimos 35 anos traballei sobre o mexillón e o meu relatorio é unha exposición de como foi o evoluir da primeira industria marítima que hai en Galicia, que é o mexillón, con súas 250.000 toneladas, moi por riba das descargas de peixe fresco, que están en 150.000. Digo isto para dar conta da importancia que ten este sector, non? E, bueno, dependente absolutamente do medio natural, das rías, e, polo tanto, das características ecolóxicas delas, por unha parte, que son as que permiten soster esa produción, tamén das alteracións que nelas hai, seña ben de ventos, seña ben de irradiación solar, seña ben de fenómenos atmosféricos adversos, como oleaxes, ou descorrentías dos ríos e das chuvias que poden variar esas condicións ecolóxicas. As bateas de mexillón son un ecosistema en sí mesmo, donde existen unhas 77 especies asociadas que viven nas cordas de mexillón. Nas rías hai uns 18.000 millóns de mexillós colgados desas cordas e das 3.300 bateas, que a súa vez, eses mexillós son unha gran maternidade que é a que aporta larvas e semillas de mexillón, é dicir, tanto ás propias cordas colectoras cando as hai nas bateas, como a todos os cons da beira-mar, tal como se demostrou. Hai riscos? Sí, hai riscos. É dicir, o mexillón e en xeral as rías galegas hai moitos anos que precisen de ter un observatorio que siga fielmente cales son os distintos aspectos que están incidindo e que poden poñer en peligro non solamente o tema do mexillón, sino en xeral, é dicir, a calidade das rías e a propia produción. O sea, vemos que tamén no marisco blanco hai unhas caídas, en este caso probablemente asociadas a baixas desalinidades que hubo agora no mes de outono con esas grandes chuvias que houbo, pero eso non debe de facer esquecer que xa no 2022 as estadísticas de colleita din que a ameixa japonesa, que é a que soporta terriblemente, pero é a que soporta a produción de ameixas xunto co berberecho, xa baixou ao 50% da súa produción. Bueno, este ano hai mortalidades masivas, hai unha situación catastrófica derivada das chuvias, pero tamén había outro, é dicir, xa as alertas están dadas. Hai moitos anos, eu definín as rías como un gran espacio bioeconómico. O que sucede é que, bueno, salvo o caso este tan concreto do mexillón, non, coas súas bateas, que, digamos, é unha actividade continua, a realidade de explotación das rías é que hai unha alternancia de artes, é dicir, pois os mesmos barcos e os mesmos traballadores van alternando os seus artes en función da disponibilidade das especies que teñen un ciclo tamén biolóxico, non? Tradicional era, e tradicional sigue sendo, en este caso na ría de Noia, que é a única que o respetou, que o marisqueo empezaba o 1 de outubro, e como moito, non se prolongaba máis alá o 1 de marzo. Por qué? Pois porque no 1 de marzo era cando empezaba xa a haber postas e había, polo tanto, que cuidar a cría. Eso, a cofradía de Noia, vamos, e en xeral a explotación da ría de Noia, foi o esquema que seguiu e é o que lle deu moi bons resultados. Outras cofradías, outras rías, é dicir, nas súas concesións ou nas súas autorizacións, pois non seguiron isto, cambiáronno, moveronse por criterios de mercado, por demanda, picos de demanda que hai no verán, claro, cando chega o turismo, e eso alterou. Pero, ademais, hai que non olvidar nunca que as rías son tamén un gran depósito regulador de marisco. É dicir, nos non producimos todo o que damos consumido, pero, ademais, todo o que sale de Galicia ten unha marca, inda que teña habido, por exemplo, de Portugal ou, por exemplo, de Vietnam. E entonces hai unha importación masiva que se comercializa, é dicir, Galicia se convirte nun gran hub de distribución, non? De todo ese tipo de especies. Non sucede solamente no caso do marisco, vamos, ou da ría, sucede en xeral con todos os produtos do mar e coa gran pesca internacional, non?